Son Lola de Buela, Lola Leiteira, Lola de Abón, Lola de Autoescuela, Lola a muller de Enrique, Lola a muller de Casanova. O sea que un montón de Lolas e sigo sendo a mesma, son sempre unha, non hai máis. Cando fui a sacar o carné de conducir, dixeron, non hai mulleres profesoras de autoescuela, porque non te saca o título, eu collo, teu douche traballo. E dixo, non sei se sirvo para iso. Como non vas servir para iso? Unha rapaza que ten un bachiller, como non vai servir para iso, tal. Mentre saquei o carné, fui a mecanografía para saber algo máis. Saquei o carné, acabei de sacar o carné, fixe no curso de profesor de autoescuela. Tuve un mes ali a prácticas con outros profesores, cos compañeiros, para que, bueno, pois para ver, facía un, que facía outro, para poñerme un pouco a tanto. Pero non esperaron un mes, aos 15 días xa tiña un coche nas mans. Oí as cousas que, vamos, como levar a ventanilla aberta, vaite pa casa, colla sartén, que faz aquí? Miraba, como dicindo, muller tiña que ser. Quen che enseñou? Cousas desas, ao principio, así. Que pasa que, bueno, despois xa empezaron a ver máis e máis e máis, entón, ao final, pois, que faz? Pois enseñar. Cousa que ti non faz, ou que ti non respetas, ou que ti... Pero, bueno, que ao final xa pasabas de todo. Ibas ao teo e tira pa diante, non facías caso de nada. A xente gasta os zapatos por abaixo, pero eu gastabaos pola punteira, sobre todo o pé dereito. E por que os gastaba pola punteira? Porque cando traballaba na autoescuela non podía tocar o pedal por arriba porque iba o chivato posto. E se toco o chivato pita, se suspende o alumno. Entón, eu que facía? Metíalle o pé debaixo do acelerador para que levantaran o pé para arriba. Unha vez iba pola avenida de Lugo e o rapaz corría moito. Entón, claro, el por que corría? Porque os do carril do lado podían ir a 50, pero nós tiñamos que ir a 30. El, como vía que todos corrían, corría tamén. Entón, eu metiño o pé debaixo do acelerador e levantaba o pé para arriba, facíalle así, e vai el todo inteiro e di, non me baixo o acelerador, non me anda. Eu empecé a rir ao examinador tamén, claro, porque o examinador douse conta. Por que non corría o coche? Porque eu lle estaba facendo forra ao acelerador. Rímonos e non deixou non andar un pouco máis. Suspendeu por outras cousas, pero, bueno, díxolle. O sea que el acelerador non te bajaba, tenía un taco debajo. E despois dixo, es que tu profesora quería que aprobaras, pero non fuiste capaz. O sea que, zapato o dereito esfolado por arriba, como fora piel, así. Podía levantarme mal pola mañá, doerme a cabeza ou calquer cousa, que un canto me sentaba no coche da autoescuela, ben pasábaseme todo. Eu, feliz e contenta para traballar, sempre. Na vida, efectivamente, a vida é como a condución. Habrá días, ou veces, momentos, que tes que ir a 30, outros terás que ir a 50, outros a 80, outros a 100, e ao mellor de 100 baixar, porque esa velocidade non pode seguir. Hai que darlle para atrás un pouco para ver ser reales co que estás vivindo, co que estás vendo, porque non todos os momentos son iguales. É posible que no coche nunca superaras a velocidade permitida, pero na vida a veces fuches algunha vez máis rápido do que deberías? Penso que non me gusta. Prefiero ir un pouco menos que máis, pero tampouco estorbar, claro. Que recordos ter da túa infancia? Pois da miña infancia bonitos, porque non había os medios que hai agora. Íbamos para a escuela os rapaces todos xuntos a correr, xa esperábamos uns polos outros, e conocías a xente desta aldea, da outra, éramos todos amigos, aí todos eran conocidos. Sin embargo, agora, ti tes un, lévalo ti á escuela, eu teño outro, levo eu. Como mellor podíamos ir, ao ser da mesma aldea, no caso, podíamos ir, pois, ala, leva os tíos e mañá levo o seu. Non, cada un o seu. A xuventude agora, os nenos, o que teñen, non o valoran. Por qué? Porque lle dan todo feito. Ai, mira, e fulanito ten un coche, xa lle compraron, sacou o carné o outro día e xa ten coche. Ah, pois ti non vas ser menos. Mellor co del se pode ser. Que pasa con esa xuventud? Que
non tuvo que ganar o carto para comprar o coche. Se non había de dar máis unha, que se costa 23 ou 30 mil euros, había de comprar de 15 ou 18, non deses valores. Pero se o paga papá ou mamá, e iso, para mí, non é un beneficio para a xuventud. Eu penso, se non está aí a miña filla, comprou o coche cando tuvo os cartos para compralo. Eu axudei-nos mentras non puderon. Eu deixei o coche para ir a estudiar mentras non tiñan elas. E axudei-nos no que pude. Agora, cando chegaron a querer comprar coche, mentras non teñan os cartos, levas este que tes e despois cómpralo. Non sei por onde empezar este capítulo. Só se me ocorre darche as grazas. Grazas polo teu tempo, pola túa humanidade e sobre todo polo legado que me deixas e nos deixas. Pois mira, das distintas Lolas é da única que a conforman. A verdade é que sempre a tiven como un referente. Un referente de muller. Teño de referente porque creo que é unha muller loitadora, unha muller que traballou sempre, que ganou o seu e que non lle debe nada a nadie. O sea, ela foi que se di tanto de que esperaban, dependías do home. Neste caso, meus pais, cada un tiña o seu. Miña nai tiña as súas cousas, comprou o seu coche antes de estar casada e comprou ela con aforros dela. E foi algo que fixen eu tamén. O sea, eu cando fun a Ferrando dixen quero comprar un coche, vale, que posibilidades teño, que non, é o valor que nos transmite, o poder ser nós autosuficientes como persoas. Me alegro de ter a nai que teño e de que me transmitiran os valores que me transmitiron e que a veces noto en falta. Dentro de todo o que se pode ver, eu tiven sorte ca miña familia. E apóiannos, e creo que tanto como miñas irmáns temos a capacidade de poder sair adiante, de valernos por nós mismas, as tres somos mulleres, pero sempre podemos enfrentarnos ao que viñese. Quixeron armar un partido de mulleres que era para tal, para sacar cartos, porque aquí, porque ali, porque xa veredes que ven no pasado, e que sei eu, bueno, pois aí uns que estaban no Praíña, empezaron a meternos aí, veña, pois alá formaron, pois buscamos a xente, pois xogamos, pois veña. E fixemos 2 equipos aquí na parroquia, sacado 2 que eran de aí do lado de Couso. E formamos 2 equipos. E alá nos pusemos a xogar ao fútbol, sabes, o campo de fútbol así de homes. E aquilo foi un éxito. Fomos xogar cas de Vedra. Eu despois tamén xoguei no instituto as de Ciencias cas de Letras, tamén ali no campus universitario, tamén fixemos un partido, o sea que foi todo unha anécdota xogar ao fútbol. Pasámoslo moi ben, a verdade se é dito. A veces penso no ben que o pasamos xogando ao fútbol, e eu decía, é que teño os anos encima, eu xogaba outra vez. Porque pasamos moi ben, a verdade se é dita. Como foi ese día que debutastes? Eso foi apoteósico. Foi moito, foi nervios, risas, aplausos, acórdome que foi nesta portería. Non sei quen me disparou un balón desde aquí, eu era defensa central. E o balón iba dereito á portería. E vou eu toda chea, pero sin pensalo, bum! Puxi o peito, aquí paras que non pasas para diante. Eso foi, sabes, a xente, ben, non hai mellor que meter unha boa defensa. Eso foi terrible, eu morta de vergonza, porque eu fíxeno porque estaba vivindo aquel momento. Entonces eu quería defender a miña portería. E despois eu dicía, claro, unha defensa así, como van pasar os balóns? Lola, e como foi o partido da túa vida? Bueno, pois en general, ben, bonita. A ver, con altos e baixos, como todo, porque eu penso que o que dixo ao contrario mente. Eu podo dicir que discusións, non. Porque eu calo. Deixo falar. A ver, non todo, que non todo se pode calar. Pero, se os dous arrimámoslo ao ombro, ti podes ter un fallo, eu podo ter un fallo. Si te sabes perdonar, si te sabes levar ben, e consigues que a cousa vai a... Bueno, pois mira, eu que sei, hai que perdonar, hai que
saber, bueno, pois ten razón, pois non a ten, pero non é tampouco que ti teñas toda a razón e eu ninguna, porque iso tampouco é así. Porque non é dicir, ai, non, fallas ti sempre, non, fallamos todos, non se equivoca o que non fala. O que cerra a boca, ao mellor, evita moitas discusións e moitas cousas, pero tampouco está ben sempre calar, porque as cousas para que se entendan hai que falalas. Entonces, pois, bueno, eu realmente podo dicirche que con altos e baixos como a calquera, pero pesa máis a balanza de ben que a do mal. A túa capacidade de resiliencia e emprender en ámbitos que por desgraza non estaban ben vistos para a muller fíxome ver a túa gran valentía. Espero que testemunhas como a túa nos axuden a pensar e que cada día en todos os ámbitos da sociedade a igualdade, o respeto e a empatía estean por riba de todo. Ahora mismo, pois, estou orgullosa de haber feito, de xogar ao fútbol, de ser profesora de autoescuela e de todo o que fixe na miña vida. Non teño pena ninguna de haber feito todo o que fixe. Bueno, pois dedicolle ou gustaríame dedicarlle esta entrevista, pois, ao marido, ás fillas, á miña familia toda e a todos que me conocen e me ven por aí. Penso que teño bastantes amigos. Bueno, moitas persoas que me queren ben como lle quero a eles. Enemigos creo que non os teño, creo. E se os teño desde aquí pedille perdón. É así. Oxalá algún día nos volvamos ver polas congostras do alén. Polo de agora, co teu permiso, enfundo a túa camiseta do Praíña para seguir xogando o partido da miña vida e desexando que tempada tras tempada a vida me agasalle con máis mulleres como a ti preto de min.